personas treinadas principais de cada rondalla van o seu cruce de bandeiras.
El momento podria ser el presidente para els més cativos de Sanahuaya. trabajo conmigo de organizar este evento. Fuerte aplauso para Elis. Ese
Maisiña, de novo, repito, é para os máis cativos. Si eles vos queren algún carameliño, pois pensade que os máis cativos, da rondalla. Quisiera agradecer a Rondalla Liga, a Rondalla Mercedes de Saín por estar hoxe aquí con nos a palmear a nosa rondalla, a primeira rondalla de Mallorca. Por iso, a rondalla de Saín é unha rondalla con muitísima experiencia, moitos anos somos concursos do CEL e por todo este territorio de rondallas, encantado de que estén aquí como digo palmeando algo para nós moi importante, que unha primeira rondalla para Bayona, cando xa o van millón, o vai soninho, é unha tradición bastante frecuente. Sin embargo, en Bayona, onde había xente moi vinculada a rondallas, nunca chegou a constituir. Agradecer a Mónica, que é o director da vida, a Mónica por ese intento de llevar moitos anos intento facelo e que Bayona tuviera nombre, e Galiños da Lagoa é un magnífico nome porque tamén ten unha tradición de música galega desde fai moitos anos, por iso creo que fan unha labor. Temos que recuperar sempre a nosa historia en un mundo tan globalizado, temos moitos valores, moita tradición en Galicia, en Bayona, no Almiñón, que creo que entre todos debemos levar. Por iso, a todos os membros desta rondalla, no nacimento neses primeiros meses de vida, que son sempre os máis complicados, creo que va a ser un tronco fuerte que van a crecer durante os próximos años. Muchísimas gracias por estar aquí, gracias por poner en valor a nuestra música, a nuestra tradición, como digo, por muchos años. Gracias.